Estamos nunha cidade na que se cambiaron os planos dun plan xeral, reconocido por sentencia, no que se nos piden centos de millóns de horario por un plan que foi anulado nos tribunais, donde secáronse as burgas por culpa dunha recalificación de 2 a 19, e donde a mitad dos concelleiros, os seus familiares do PP da provincia, son funcionarios da Diputación. Así o dixen. Neste mes, en o que ven, quedará moi claro quen está de un lado e quen está de outro, porque toda esta situación de facto herdada estamos a mudala con un plan xeral moi diferente e con unha actuación das burgas moi diferente. Mañana se aprobará en Junta Local el cambio de sistema que permitirá avanzar en el proceso de expropiación en el área de Asburgas, un paso clave para Áurea Soto en la política de urbanismo responsable que asegura el gobierno local está llevando a cabo. Esa misma responsabilidad es la que exige a la oposición a la hora de debatir el nuevo PSOM. Este gobierno municipal ten 11 votos, pero lembremos todos que aquí en la corporación somos 25. É imprescindible deixar ou rematar este mandato as cousas en orden nesta corporación e nesta cidade. Este goberno municipal está responsablemente facendo o que lle toca. Esperamos que e pedimos axuda á sociedade para que exixa de todos os 25 membros da corporación rematar o traballo.